Infelice, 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 infelici, infelici, infelice. Vos facedes vos chamar rapeiros. A verdade é que sona mellor que vos un peido. Andades con medias tintas insultando en Twitter, pero logo en persona non nos vides nunca ao pique. Eso é rap, moita conciencia, clase social, pero pagades bots de Rusia que mo viñeron contar. Xogando fácil, aspirantes a Che Guevara, porque sabedes que en Galicia hai un circuito que vos ampara. O odio cómevos por dentro, porque sodes un intento de facer o que facemos nós. Un experimento mal feito dunha rama do rap que está prácticamente en extinción. Proclamades en público que non mantedes en privado, porque logo a Instagram chegan mensaxes por privado. Podemos publicalo, vos xa o tedes comprobado, pero hai que ser elegante, non pegarlle aos retrasados. Vides darnos de hostias, logo dádesnos un bico. A verdade é que non hai quen vos entenda. En vez de irlle pedir esos bicos a todas as vosas groupies, perdón, as vosas guerrilleiras, porque ese estilo de puta merda xa fede. Cada vez que escoito algo voso penso como alguén vos segue. Cambiaría vos o nome por min a partir de agora sodes o gangoso e o que canta reggae. Decides que vos desfacedes porque hai que avanzar, porque ides traballar nun proxecto personal, pero a verdade é diferente e o sabe toda a xente. A verdade é porque o grupo vos vai fatal e ides co pureza da farlopa aínda por riba. Retírate xa e deixa de rayarme a vida, porque o certo é que entro en cólera no próximo concerto que alguén me fale de Alexandre Bóveda. A próxima vez que alguén me diga que eu non reivindico, nos facemos máis por este país que todo o voso equipo. Así que chapade o pico, porque vos sodes da rúa, pero eu en ela habito. Infelice, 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 infelice. Con quién tendríais un beef? Con nadie. A ver, hai peña pois que non eres afín e punto. Pero andar aí con pero pa qué? O sea, eso é como un Sálvame Deluxe. No, pero sí, en serio, os bifes pa mí son perder o tempo, diría. A derradeira lección do mestre. A machete. Vides vacilar naquel bolo de Pontacas. Sacade o tema cando o meu grupo remata. Despois de escoitarme van vos temblar as patas. Hoxe raxo o lomo e des comelo con patacas, putas ratas. A mí ninguén me fode, menos dous cachos flipaos que lamben os cus que poden. Non sodes quen de tirarlle bifo poder. É mellor ser un ninguén que un payaso do Land Rover. Joder. Hugo, non sexa rencoroso, que como non te controles isto vai ser un destrozo. Fala de groupies o baboso, que me dixeron por aí que te pasas de cariñoso, penoso. Facedes algo penoso, 5 meses jardado para soltar ese trozo. Anda pa xa, que por meterte con oso vas cantar na TVG que te partiu un gangoso. E contades ya Pilipampín que por 4 duros máis cambiádela por Ramoncín. Amparados nós non che creo. Non nos patrocina a tele, a Xunta ou o Xacobeo, está feo. Quedou vos frouxo ese intento, revento vos o 10%. Rima rapeiro con peido que portento. Os nenos os que daba o Obradoiros tiñan moito máis talento. E si faleiche non o nego. Publica o que queiras, chicho, tírame dun juego. Que somos chicos del maíz galegos, pero ti non es C. Tangana por moito que teñas o seu ego. A montar grupos nin che jana, nin así te cheja, sempre querer máis fama. Ten delito pavo verte neses programas, só che falta colabo co Lito da Panorama. Eu non compito pana, nin quero lea, pero nas aujas do tea van a fojar dúas preas. sen idea de como se rapea, penso golpea, noquea, non creas. Tontos como vos hai a moreas más non marean, nin bota merda na arcea. Ojalo cacarea, pero vais levar unha chea. Menudo concerto que dá desarrea. Baixade autotune o puto micro que creades cefalea. Voltaré decir de iluminados que a peña non é tonta. Voltedes fliparvos porque hai a xente que vos escoita. Infravaloredes eses grupos que dende abaixo loitan. Podes cuspir e para arriba que ao final vén vos de volta. Solta, para neno a cousa está resolta, pero vacilar vos reconforta. Corta, que entrades en cólera, porque o que facedes vos xa o facía mal Andrómeda. Menuda novedad. E lavades esa boca de cipaios antes de falar de bóveda, que xa sei que non é trendy, co que vos drogades referentes Diego Tristán e Melendi. Kendi, de son da rúa Langrán, eu non vou quedar calado se tiran a meus irmáns. A familia sinte orgullo do meu clan. A túa pregúntase, que fixemos normal con Cibrán? Que dirán? E para ser da miña quinta, porque fardas de fumar petas con máis de 30 pintas? Quen vos levaba quedou farto, xa non vos quere ao lado nin a quen lle dades cartos. Inventas películas ridículas, pero quen foi pejarche a mí non me solte la típica. Chéjame creando, demostrando as hostias que che dou rimando fanche máis dano que as físicas. E falar de camerinos e de gachis machirulo tamén é facer política. Petición e crítica. Entregade os micros, pedide perdón ás vítimas. Ah, veña que vos fodan. Facedes trap en galego, non inventache de la roda. Crense Dios, veña broda. A ver quen se lembra de vos cando se remate a moda toda. É de bots, pero ti flipas e nos tirachedes a nós para gañar visitas. Agora que xa non son tantas risitas, o soño americano foi a guerra vietnamita. Pon, poro pon pon. Sei que que fan moito pola nosa nazón, pero vai ser que non, vai ser que non. Eu non os vi nunca nunha manifestación, pero crénse que son os mellores rappers dunha nova xeración, pero creo que non, vai ser que non. Ten que vir o mestre para darvos la lección. Chao, isto está finiquitao por tócalo carallo cando estaba retirao. Nunca estivemos amparaos, pero quen trata ben o resto ten a xente do seu lao. Chao, ate nunca flipaos, e para sacar iso era mellor estar calaos. No corro que dades cao, a facervos catro porros e a tomalo colacao. Hugo, contestaches menos mal, xa pensábamos que o noso tema ia ser o final. Inda que o certo que eres pouco orixinal, o teu tema son os comentarios do noso Instagram. Dis que pola tele ti non queres soar, e nas cancións dis os nosos temas saen polo luar. Que rime peido con rapeiro e o que che jode, e ti creste bo rapper rimando joder con poder. Men, espero que che vaia ben, pero cando galo cacarea o galiñeiro é del. Eu podo falar de raxolomo e de colacao, se ti non fas o panfleto non te escoita ninguén. E dime donde está o sarnoso. Tireille son da rúa e só me respondeu un trozo. O voso grupo sí que me resulta ben penoso e hoxe lle partimos o cu ao do reggae e ao gangoso. Vouvos explicar por que que estades amparados. Sodes iguais todos neste circuito cerrado. Entre os grupos dese pau comedes vos todos os rabos pa acabar no festival de turnos mesmos enchufados. Nós triunfamos e falamos de ron e de petas. O único que mola do tema é a camiseta. Hugo, sei cal é a túa fórmula secreta para triunfar na Galiza de nome ponte Gueceta. Nós non infravaloramos aos pequenos e medianos, só falamos de dous pavos que son malos. Rapeamos de Alexandre Bóveda e non dixemos nada malo, só que usades no concerto como se fora un reclamo. Creste que so mestre aínda estás entre o alumnado, queda moito tramo para chegar a onde nós estamos. Sen embargo, eu sei algo que igual non sabes nin ti, que o teu grupo tuvo axudas da Xunta por Agadic. Men, que falas? Defender a clase obreira e dicir que está mal cobrar axudas só son parvadas. Eu tan trapeiro, ti tan galeguista, pero man, logo en casa os dous falades en perfecto castelán. Sei que ti eres fan de Chicho e de Cibrán, sabes ben os nosos temas e paréceme normal. Eu só escoitei a son da rúa para constatar que sodes copias repetidas que soan igual, que non nos ofrecestes hostias, perdiches unha entrega ou non te enteras da movida ou non cho dixo teu colega. Pregúntalle ao Sarnoso que pasou en Ponteareas, na portada repo a Chicho díxolle que igual lle pega. Xa diste que eres como los chicos del maíz, compararte un grupo de merda e te quedas tan feliz. feliz. Eu non quero ser tangana, Boyanka non se compara. O beef foi ao retirarvos, non recordo que apalmaras. Xuntámonos orgullosos con Pili Pampín. Mellor imos a falar con quen cona te xuntas ti, o pureta da farlopa que inda debe pasta chicho e o que enseña o pixo a nenas menores, verdad que sí? Sei que vos levades mal, paréceme normal que apartaras ao Alex, non a paraba de cagar. O tuit da resposta ao tema é unha boa tollacada, pero bueno, como dixo en la historia, a chuparla. Ti inda contestaches, pero outro un tollacazo. Vos empezastes esto e nós dámoslle carpetazo. Pois recorda, Hugo, que ti eres fan, amazo, como era? Muiñeira interior temazo. Chicho, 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 Chicho. Temos que coñecernos, que esto non pode ser que tengamos dos grupos de movidas gallegas e non nos coñezamos. Así que busca data. Nunca se sabe de onde puede surgir el amor o la atracción. Eu non quero beef con ninguén, pero ti comigo sí. Porque me dis en privado o contrario que pos nos tweets. Que te vacilamos en Ponteareas, Hugo, dilles a verdad. Que me mandaches un audio nese verán, nunha madrugada en plan fan. Que como che dixen que pasaba, non me querías saludar na rave do Revenidas. Dilles que a seguinte semana puxeche merda en internet sobre a miña persona. Todo eso antes do de Ponteareas que ti mencionas. E aquela noite en Pontevedra, que fun ao voso camerino para ver se tiñades algún problema, falando como as persoas, que todo se arregla. E ti ahora en plan Francisco Franco, querendo afogarnos no tea. Eso sí, alí, caladiño, baixando a orella. Si despois do bolo, ata pedistes colabo. E nós claro, partíndonos o nabo. Logo xa o chinado, nós partíndonos máis o nabo, ata que o tipo ofrece jarabe de palo. Claro, eu expliqueille que as hostias son de fascistas, pero que llo perdonaba si me daba un final surrealista. Como por exemplo un bico. E o tipo vai e damo, pero que como eres tan tonto, pavo? Si son un deses da galega, un desgraciado do mundo da feira, dos que lle sabes a discografía inteira. A sexta foto de Instagram digo que Z é na TVG, el xa non volve, pero non porque non queira. Jajai. A ti non se che empina, das pena. Pensas que autotune son os Beatles en pequeno. No meu bolsillo todo o puto día facéndome os temas. E que cona dis de baboso e de drogas. Podes falar ti con esas ojeras que che chegan hasta as putas rodillas. Ademais, Hugo, me cago en diolas. Se ata che está facendo beat o puto amigo de J Pirolas. E ña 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 de que Boyanka paga. Loco, si vimos desde abaixo, 200 bolos antes dos sellos, eso é traballo. E non estar na casa esperando e pensando: ai, non me axudan, non me encaixo. Puto mandril, sempre dis con abril, non con Madrid, un cada mil, e logo vas por aí. Joda, a verdad é que non entendo por qué non me va igual de ben a min. Nós fixemos dos carteles dos festis o noso diario, e vos purín, pa catro radicales xa convencidos, como pureta da farlopa que me pediu polo Facebook amistad, pero ahora que ten que estar calado porque o domingo vai nas listas. Que sí, que xa está, que non insistas, que pode ser que ao final ninguén nos vai a lembrar. Pero polo menos ti xa sabes todos os temas. E cal é a lección? Mestre ou camareiro, da música non, eso solo dous tolos picheleiros. Explícoche como se fai, vente, esto é pa ti e para a túa xente. Pódese vivir do rap en galego, pero solo sin facer unha cousa, sin facer o puto mismo tema sempre. Que máis dá? En fin, cada un é o que é. Ti eres un normal e nós uns putos referentes. Así que che aproveiten as horas extras pa pagar o EP, mentres nós vivimos a vida que queres ter.